Resaltaría da memoria que hoxe presentamos que por segundo ano consecutivo estamos en déficit. Déficit pasa por moitos motivos, están baixando as achegas, o IRPF levamos dous anos nunha baixada importante, o IRPF financianos máis ou menos un 30% dos programas que facemos. Por outra banda, a Xunta incrementounos un 15% as achegas, gracias a iso pois estuvemos paliando outros, pero os legados, as herencias caeron moito. A xente dixo, xa non hai crisis, polo tanto, xa non hai que axudar, que é o que acontece moitas veces, cando os medios están falando continuamente de que hai un problema, a xente axuda. A xente é solidaria, porque a xente é solidaria. Pero cando se dixe falar deso, parece que a economía está ben, pero a crise anterior, a 2008-2007, truxe unha resaca en palmo co que pasou agora. Se a crise anterior non pasou agora, ca pandemia, pois quería ser unha crise social. Eu quería subliñar nesta presentación da memoria un feito que me preocupa e nos preocupa. Nos levamos no 2018 e no 2019 hemos gastado 1 millón de euros en alugueres e en pagar recibos de enerxía. Creo que é importante que a sociedade tense que dar conta que non pode Cáritas pagar con recursos propios 1 millón de euros en 2 anos para alugueres. Entón, mirando isto, que vai acontecer no 2020? Si máis ou menos os números nosos din neste incremento que hai un 43% de incremento de xente que está chegando a Cáritas, pois non sei que vamos a facer. Ese medio plazo ou corto plazo en maiores incrementouse o gasto, tuvemos en formación que está llenada, e na atención primaria pois é onde temos un 30% de gasto de axudas. Nos estábamos en Cáritas, non somente aquí nesta diócesis, a nivel de España, indo á promoción da persoa. Esta Cáritas diocesana crea roupa e crea hortas para dar traballo. Esta Cáritas diocesana en formación gastou máis de 400.000 euros en formación para que a xente poida ter un emprego. Que nos traía a pandemia? Volvemos á asistencia. Isto realmente para nós é moi malo, porque a persoa non se dignifica se pide esmola. O tercer gasto que tuvemos nas áreas en este ano 2019 foi na xestión, na administración e gastos xerales. En formación, como dicía antes, é o cuarto epígrafe de gasto. Un pouco, isto é o que acontece. Que pasa coa pandemia? Desde o 16 de marzo ao 31 de decembro ao 31 de maio, tuvemos 227 solicitudes presenciais. Tuvemos números de telefónicas 3.607 solicitudes telefónicas. Tuvemos un incremento de 1.210 familias novas, xente que nunca había chegado a Cáritas. Isto parece un número brutal. Falo das 5 interparroquiales: Coruña, Bergantiños, Carballo, Arousa e Pontevedra. Hai un número que nos preocupa moitísimo en Cáritas, que volveron 307 familias que habían deixado de acudir. Isto realmente é preocupante, porque hai xente que había salido do tema. Preocupanos moito, porque queremos ter
a mulleres e homens libres. O gato que fixemos en estas cinco interpretacións, neste dos meses e pico, foron 125.289 euros. Isto seguirá se mantendo, porque estou falando que sí, que hai sete parroquiales onde máis servicios hai, pero quedan unhas 200 caretas parroquiales que están tamén gastando. Podremos, eu espero que a xuda de Deus, podremos facelo. Aquí na memoria se presenta que hemos atendido 55.834 persoas. Si aumentamos este 43% que temos constatado de incremento en toda a numerografía da diócesis, pasaríamos 83.573 persoas a atender neste ano. Será realidade isto? Non será realidade? O gallá, nos equivoquemos, pero un pouco os números van por aí.